Convertela a despedida a un ser querido nunha pequena celebración é a tendencia que vai gañando terreo en Galicia, onde cada vez vemos máis funerais con música ou mesmo con retransmisión en directo por internet. Hoxe coñecemos algunhas das innovacións que a miúdo se combinan coa tradición. Alfombra vermella cara a outro mundo ou unha pantalla xigante se a igrexa queda pequena. As despedidas como os tempos cambian. Moitos queren música en directo. House un caso esta semana pasada que foi un tuno que morreu da tuna compostelana, veu aquí a tuna, tovémola acompañando coa nosa o personal de piano. A tecnoloxía chega aos cadaleitos, ás urnas e tamén ás cerimonias que xa se empezan a transmitir pola internet. Vayamos por streaming, entonces a familia pode, donde se lle dá un like, un número de donde poden conectarse a través do streaming e poden seguir a ceremonia, pois eso, se hai familia fora, pois poden seguirla por medio do streaming. Aquí temos un elemento personalizado no símbolo de infinito, que é un colgante, que este que vedes tan pequeniño aquí, pois é para levar cinzas da persona. E hai cambios nos tanatorios. Neste de Pontevedra vemos un túmulo catalán, algo moi extraño en Galicia. Aí pode xuntar o tradicional co moderno, entonces aí moita xente, cando lle das a opción, pois lles gusta a idea de misturar un pouco o de antes co novo. Eu quero facer isto no meu enterro. Esa é a palabra que máis salta e máis expresión ao salir dun acto dos nosos. Un enterro medio custa uns 4.000 euros. En Galicia, as incineracións xa supoñen o 30% dos casos.